Tardes a todos os presentes neste acto convocado pola Coordinadora Antiprivatización da Sanidade Pública da Coruña. O meu nome é Amelia Ben e, como membro desta coordinadora, teño o gusto de darles a todos os presentes a benvida a este acto que demostra o interés das persoas por a nosa sanidade pública e dos problemas que están a acontecer nestes momentos. Moitos de vostedes, ou mellor dito a maioría, haberán escoitado palabras como externalizar, desmantelar. Todas teñen o mismo e único sentido. Trátase da privatización da nosa sanidade pública. Esta coordinadora está loitando por achegar a todos e a todas os problemas que están a acontecer e, por outra banda, facerlles partícipes das nosas actividades. Este é un tema que consideramos moi importante e unha delas, especialmente, é a implantación de unha marea branca na Coruña que ten lugar todos os terceiros domingos de cada mes na zona de Obelisco. Bueno, pedir a súa participación en todo o que sea posible. Teñen unos dípticos ca información dos nosos contertulios, oponentes, dous personas comprometidas ca sanidade pública. O seu historial é tan longo que pareceume a mellor maneira escribilo e simplemente presentalos polo que están a facer en este momento, sin máis dilación, porque o tempo é oro, pois a presentar a miña izquierda, en primer lugar, a Pablo Bahamonde García, neste momento médico de familia, e a Miguel Ángel Jiménez, químico e abogado. E sin máis dilación, pois que poden comenzar. Moi ben. Pois moitas gracias por convidarme a estar neste debate. Gracias a todos ustedes por estar aquí. Realmente é un día ben raro, a finales de xullo, a cabalo entre xullo e agosto, convocar unha reunión e case tanta xente. É realmente un milagro ver unha sala tan chea un día como hoxe, que presta máis pois andar por fora ou andar de festa. Ben, Miguel Anxo e eu xa fixemos algunha presentación conxunta, entón eu faría unha primeira introducción describindo uns cuantos conceptos. Falarei basicamente dun real decreto que publicou no BOE o Goberno do Partido Popular no ano 2012 e intentarei explicar a relevancia e a importancia que este real decreto ten para todos, para os sanitarios e para a xente, e a repercusión tan negativa que pode ter na súa saúde e na súa vida. Pero antes de entrar en materia, quería intentar describir dous ou tres conceptos que non son sanitarios, non son médicos, son xurídicos. Ele é abogado, mellor despois me corrixe, pero intentarei explicarlo porque me parecen relevantes. Un primeiro concepto que quería explicar é algo que lle escoitei o que era fiscal superior de Galicia, o meu amigo Carlos Varela. E falando con el me contou que estaba preparando un discurso falando do principio de prohibición do retroceso social. Pois parece que hai bastante coincidencia no mundo xurídico, sobre todo nos defensores dos dereitos sociais e dos dereitos humanos, en que as sociedades deben avanzar cara adiante e non retroceder. Cando se gana en dereitos sociales, en protección social, en protección económica, en dereitos culturais, etc., ese dereito que se conseguiu, que normalmente tarda décadas en consolidarse, non debe retroceder. Os poderes públicos deberían ter a obriga total ca sociedade de que dereito ganado non se lle pode despois quitar á sociedade. Ninguén podría pensar, por exemplo, neste momento en suspender o voto, ou suspender o voto femenino, que parece que houbo toda a vida, pero non houbo toda a vida. Bueno, pois hai persoas que non coinciden en que as sociedades deben consolidar os dereitos conseguidos e que non deben retroceder, sino que se debe avanzar cada vez en mellorar a sociedade e consolidar aquilo que se ten. Ben, pois eu defendo que agora en este momento. Estamos gobernados por persoas que non asumen esta obriga e desde o poder público, desde o aparato do Estado, se está procedendo a desmontar e a destruir dereitos e servicios públicos que nos parecían sólidos, que nos parecía que chegaran e viñeran para sempre, e agora nos estamos dando conta de que non eran para sempre e que se poden perder, e que como non nos movamos, os perdemos. Porque os gobernantes actuales, máis que deste principio de prohibición do retroceso social, eles asumen o que tamén defenden algúns economistas, algúns teóricos da economía, que defenden unha teoría moi chusca que lle chaman a teoría do derramo, teoría del derrame. Defenden que en economía hai que procurar encher a economía na pirámide, o sea, enriquecer os moi ricos, e que isto despois de maneira natural, esa riqueza acumulada no pico da pirámide se vai derramando por todos os estratos sociais. Isto que vos estou contando non é un chiste. Hai teóricos da economía que defenden que o benestar das sociedades e o progreso social se consigue enriquecendo os moi ricos e que despois por esta teoría económica esa riqueza se va derramando hacia o resto da sociedade. Evidentemente eu non comparto esa teoría, me parece unha absoluta falacia e ademais a evidencia nos demostra que os ricos, cando se enriquecen máis, que é o que está pasando actualmente, que están xogando ca deuda pública e roubando diñeiro público, despois ese diñeiro, en vez de poñelo ao servicio da sociedade, de metelo na economía productiva, de crear postos de traballo, de crear riqueza, non o utilizan para ese fin. O utilizan para ser inmensa e obscenamente ricos, ou ocultan, ou esconden, ou levan a paraísos fiscais para ser eles os únicos propietarios desa riqueza. Porque non é certo que seamos máis pobres. Nunca a sociedade foi tan rica como neste momento. O gran problema é que a riqueza que estaba na sociedade no que nos tocou vivir, en outros mundos aínda a sociedade é moi desigual, pero no mundo no que vivimos había unha certa tendencia á equiparación social, á igualdade, á equidade de todas as persoas, que todos fósemos iguais ante a sociedade, ante a educación, ante a xusticia. Ben, pois, eso actualmente o que está sucedendo é que estamos retrocedendo, estamos volvendo mediante o imperio do poder económico e a complicidade dos que están na política que lles permiten facer eso, están esquilmando diñeiro público, están ese diñeiro público privado levando ás arcas privadas e non está sendo útil. Quería decir que non é certo que vivamos nunha sociedade pobre, vivimos nunha sociedade rica. O gran problema non é que o diñeiro non exista, é que está cada vez acaparado nas mismas mans. O 1% da población, o sea, os moi ricos estánse volvendo inmensamente ricos. Por lo tanto, o que hai é que votar a aqueles que fan políticas que nos levan hacia unha maior desigualdade e intentar impoñer políticas que nos permitan recuperar o camiño da equidade e da igualdade. Porque o que eu vexo é que estamos camiñando cara un desmantelamento programado do estado de benestar. O Partido Popular desde o poder está desmontando o dereito que había á libertade de expresión, o dereito á igualdade no acceso á educación, no acceso á xusticia, no acceso á sanidade, está desmontando todo eso que as xeneracións precedentes, os nosos avós, os nosos pais, con moitísimo traballo, moitísimo esforzo, foron quen de construir unha sociedade máis igualitaria e agora estamos nun momento de retroceso histórico. O camiño que desandamos nos 3 anos e pico que leva o Partido Popular é equiparable á pérdida histórica de varias décadas. O Partido Popular escúdase en que a política que están facendo é obligada pola crise e pola herencia recibida. Non é verdade. Terían feito o mismo fose cal fose a situación que encontrase. Porque o que están as políticas que están facendo de desmontar o estado de benestar é a política ultraliberal, neoliberal, na que eles están instalados. Non creen nunha sociedade igualitaria. E as razóns polas que se desmontan a sanidade pública e se entrega ás privadas, as razóns por as que se privatiza tamén a educación, é por dúas razóns básicas, ao meu entender. Unha é por ideoloxía, porque son persoas que non creen na igualdade dos seres humanos, e en segundo lugar, porque detrás destas actividades hai negocio, móvese moito diñeiro. E como están facendo este desmantelamento do Estado programado, do Estado do Benestar? O están facendo mediante un uso abusivo de unha fórmula legislativa que se chama o Real Decreto Lei. O Real Decreto Lei é un texto legal que elabora o goberno ou o ministerio que lle corresponda e vai directamente, despois de ser firmado por o rei, vai directamente ao BOE. Non pasa polo debate parlamentario. É unha figura legislativa que, según o artículo 86 da Constitución, estos reales decretos leyes deben se reservar para casos de extraordinaria e urgente necesidade. Bueno, pois no primeiro ano, no 2012, levaron ao BOE perto de 30 reales decretos leis. No que vai de legislatura levan máis de 80. Están utilizando esta figura legislativa para impoñer as leis que eles levaban xa escritas cando chegaron ao goberno. Por exemplo, esta Real Decreto Lei 16/2012, que é o que permite desmantelar a sanidade pública, fixádevos na cronoloxía. O Partido Popular ganou as eleccións no Estado en Madrid en novembro de 2011. Constituíuse o goberno en decembro dese mismo ano, 2011. E o Real Decreto Lei, que agora intentarei describir en que consiste e por que consideramos que nos fai tanto dano, é publicado no BOE en abril do ano seguinte, 3 meses despois de chegar ao goberno. Un ministerio presidido por Ana Mato, que non foi precisamente unha ministra especialmente brillante. Vos pensades que un Real Decreto Lei complexísimo de máis de 40 páxinas foi escrito, elaborado, redactado en solo 3 meses? Non, xa o levaban escrito. Cando na campaña electoral decían que non tocarían a sanidade, que non tocarían a educación, que non tocarían a dependencia nin os servicios sociais, xa tiñan esa lei escrita, xa tiñan guardada nun caixón. Igual que a reforma laboral, que foi publicada no BOE no mes de febreiro. Levaban todo eso escrito. Por lo tanto, eu denuncio públicamente a miña absoluta convicción de que o Partido Popular accedeu ao poder para aplicar estas políticas que xa tiña preparado e xa as tiña escritas, estas leis, fose cal fose a situación que encontrasen. Despois teñen que argumentar, teñen que explicar para que a ciudadanía acate e asuma leis tan dañinas como as que nos impuxeron, teñen que arguir, pois, que é a crise, unha crise mundial económica que lles obliga a facer leis dolorosísimas e que o fan con gran dolor de corazón. É mentira, as tiñan escritas. Tampouco é herencia recibida, fose cal fose a situación que lle deixase o goberno de Zapatero, esas leis xa estaban escritas para aplicalas, porque o catecismo ultraliberal, o dogma ultraliberal que predica o Fondo Monetario Internacional, de que hai que introducir os criterios de xestión privada dentro dos servicios públicos, etc. E por que teñen as grandes consorcios, as grandes empresas, os grandes lobbies da sanidade internacional, por que teñen tanto interés e tanta apetencia por facerse ca sanidade pública deste país, que é unha sanidade que, aínda que pode ter as súas sombras, é boa, funciona ben, presta unha boa calidade asistencial, temos excelentes indicadores sanitarios e é normalmente ben asumida por a población como algo beneficioso? Por que lles interesa tanto? É porque realmente queren mellorar a xestión? Non. O que queren é quedarse cos cartos, porque a sanidade leva o 40% dos presupostos das comunidades autónomas. Por tanto, aí hai unha bolsa de diñeiro moi grande que resulta un reclamo absolutamente irresistible para estas persoas que se dedican a facerse con diñeiro público e a especular ca deuda dos estados. Bueno, feita esta introducción, en fin, intentei explicarvos, non sei se o conseguín, que os defensores dos dereitos humanos defenden que as sociedades non deben retroceder, debe prohibirse o retroceso social. Os neoliberales, ao contrario, defenden a teoría do derramo: enriquezamos os moi ricos e despois xa escorrentará cara aos demais. Hai un desmantelamiento programado e se utiliza de maneira absolutamente irregular os reales decretos leis para impoñer leyes e normas sin que nin siquera pasen por o debate parlamentario. Pois iso, desa maneira, foi como se impuxo, como se nos impuxo a todos o Real Decreto Lei 16/2012, publicado no BOE en abril. Que significa este Real Decreto? Primeiro, a sanidade deixa de ser universal, deixa de ser para todos. Camiñáramos desde a Lei Xeral de Sanidade publicada por Ernest Lluch no ano 1986, houbo un largo recorrido para universalizar e que todo o mundo, por o feito de ser cidadán, vivir en España, sea cal sea o seu lugar de nacencia, por o feito de residir e traballar aquí, os cidadáns tiñan garantizada na Lei Xeral de Sanidade o acceso universal á sanidade. Ben, pois esta lei nos retrocede a 40 anos atrás e recupera a figura do asegurado. Polo tanto, a partir de xa terán e teñen dereito as persoas ao acceso á sanidade pública en canto estén asegurados e sean cotizantes, igual que sucedía anos atrás. Todos os que non coticen quedan excluídos. Ou están xa excluídos 1 millón de persoas que son irregulares e non teñen papéis. Provoca un enorme sufrimiento nestas persoas e un gran daño non só para eles mismos, sino un gravísimo risco para a sanidade e para a saúde pública, porque persoas que poden ter en fin, pois doenzas infecciosas abandonadas, sin seguimento, sin control e sin tratamento, son, evidentemente, en primeiro lugar, un gran daño e en fin, é algo absolutamente inhumano deixar esas persoas sin atención, pero é que é un risco para o conxunto da sociedade. Por lo tanto, exclúe xa aos sin papéis, pero exclúe tamén aos mozos e mozas que pasan dos 26 anos, que deixan de ser beneficiarios na cartilla dos pais, aqueles que non entren ao mercado laboral, e recordade que o 50%, 5 de cada 10 mozos non traballan. Por que? Non teñen acceso ao mercado laboral. Por lo tanto, a mitade dos mozos quedan excluídos da prestación da sanidade pública. Moitos descúbreno, porque nin siquiera lles é notificado, cando van ao estranxeiro, de turismo, ou buscar traballo, o que sea, e ao regreso, se botan máis de 3 meses fora, danse de conta, decátanse de que quedaron excluídos, de que van a un centro sanitario, ao seu centro de saúde, e non lle dicen que a súa cartilla está invalidada. Teñen que volver a tramitar e solicitar a posibilidade de ser atendidos como PSR, que significa personas sin recursos. A nosa mocedade, unha das mocedades máis preparadas da historia deste país, teñen todos unha gran, bueno, todos, hai unha gran maioría da población desa idade que teñen muitísima formación. Non se, esta sociedade e estes gobernantes non lle dan a posibilidade de acceder á vida laboral no seu propio país, moitos marchan para fora e cando volven teñen que pedir que teñen dereito a asistencia sanitaria como persoas sin recursos. Me parece ofensivo, por decir un calificativo suave. Polo tanto, primeira medida lesiva deste Real Decreto: nos retira a cobertura universal, a cobertura sanitaria universal, e nos retrotrae a 3 décadas atrás e recupera a figura de asegurado. Provoca, polo tanto, exclusión sanitaria. Hai persoas que están xa excluídas e hai máis colectivos que progresivamente poderán ser excluídos. Despois impuxo copagos. Os pensionistas non pagabades, agora pagades unha cantidad mellor ou menor, pois según o nivel de renta de cada un, pero os pensionistas pagan. E hai unha serie de servicios que antes non eran de pago e ora hai que pagarlos. E máis, non só introduciron o copago na farmacia do 10%, senón que retiraron da prestación da Seguridade Social, da prestación do Sergas, máis de 400 fármacos. Ben é certo que non son fármacos para enfermedades graves, son fármacos de uso habitual para enfermedades ou doenzas menores, que a xente maior utiliza de maneira moi habitual. A fibra para o estrinximento, as pomadas antiinflamatorias, os antihemorroidais, os lágrimas artificiais. Hoxe, unha persoa maior que necesite usar fármacos destos que foron excluídos pode deixar na farmacia fácil, despois mo desmentiredes se digo mentira, pero para que deixen ao mes 40 ou 50 euros, o mellor non é moito gasto. E a maiores, o sea, a maiores desto de impoñer copagamentos e excluir fármacos, outra medida que aparece neste Real Decreto é que se fracciona, se fragmenta a carteira de servicios en tres bloques. A carteira de servicios é o listado de servicios que a sanidade pública presta ás persoas. Isto antes era un listado único. Ahora compartimentaron en tres cachos: básica, complementaria e accesoria. Iso é gratuito, ten algunha razón, ten un porqué. O porqué é que é algo que veñen reclamando as aseguradoras sanitarias desde hai moito tempo para que no futuro, non agora, pero probablemente nunha seguinte legislatura, se siguen a gobernar os mismos, o Sergas, a sanidade pública, cubrirá a carteira básica, mentras que para ter acceso á carteira complementaria e accesoria, as persoas que queiran dispoñer deses servicios terán que cubrir un seguro privado que lles cubre esas eventualidades. Esa é a estrategia que teñen preparada, que hasta ahora non se fixo, pero o fraccionar a carteira de servicios non é algo gratuito, sino que é algo preparado para dar o seguinte paso. A sanidade pública cubrirá o básico, o resto, o que poda que o pague e o que non queda sin el, como pasa nos Estados Unidos, que despois comentará Miguel Ángel. Por lo tanto, este moi largo. Sí, non, me pasei. Bueno, por lo tanto, este Real Decreto nos retrotrae a 30, 40 anos atrás, retira medicamentos da sanidade pública, da financiamento da sanidade pública, impón copagamentos, fractura a carteira de servicios, provoca exclusión sanitaria. É unha lei gravísima, moi lesiva, que nos devolve a desprotección sanitaria, a exclusión, a que haxa personas que non teñen dereitos, un dereito que parecía sólido, que parecía que non corría peligro e que nunca o poderíamos perder. E non lo quitaron. E haberá que recuperalo. Médicos del Mundo, hai 3 ou 4 meses, levou ao Parlamento Español unha proposta para comprometer a todos os grupos políticos a que a primeira medida sanitaria que adopte un goberno diferente ao actual que sea derogar este Real Decreto, que tan lesivo é. Sabedes quen non firmou? Evidentemente o Partido Popular, porque foi quen fixo esta lei, e tampouco firmou Ciudadanos. Por lo tanto, xa sabemos con quen non podemos contar, polo menos en sanidade. Sabemos que en sanidade Partido Popular defende o que defende, a privatización, a externalización, a cesión de parcelas cada vez maiores a dominio privado e que haxa empresas que fagan negocio co diñeiro público. E Ciudadanos, por lo que se ve, tamén está en esa mesma línea. Por lo tanto, este Real Decreto, non sei se souben explicalo ben, me parece unha medida absolutamente lesiva e que vai no camiño de retirarlle ou de roubarnos dereitos das persoas e ao mesmo tempo desordena os servicios sanitarios e permite que cada vez a penetración dos intereses privados que sea cada vez maior. E iso o que está facendo nas comunidades autónomas desde que gobernan xa aquí en Galicia desde antes, desde o ano 2005, que foi cando... No, 2000? 96. 1997. 2005, 2000. Bueno, na anterior legislatura de Feijóo xa houbo unha externalización masiva, houbo unha privatización de grandes parcelas de actividade sanitaria, a logística, o almacenamento, en fin, todas as parcelas parasanitarias que hai, esa actividade económica que hai alrededor da sanidade, foi entregada a gran maioría a mans privadas. Houve incluso, publicaron unha convocatoria para privatizar os servicios. de, direino, a asepsia dos criófanos. Esterilización. De esterilización, os servicios de esterilización. Ahora os servicios de esterilización faise en cada centro sanitario, en cada centro hospitalario, depende dos servicios de saúde pública e de medicina preventiva. Hai grupos expertos que levan anos facendo isto, non hai ningún problema na esterilización do material, na esterilización dos quirófanos, e este é un elemento clave, a importancia que ten garantizar o 100% a esterilidade plena e que non haxa ningún risco de infección nosocomial, é un elemento, un punto definitivo na calidade asistencial dun centro hospitalario. Bueno, pois, tuveron o gran atrevimiento de promover unha proposta de facer un concurso público para ver se algunha empresa optaba a crear unha empresa, un recinto donde se esterilizase todo o material que se usa nos quirófanos en toda Galicia. Hubo unha contestación rotunda de todos os xefes de medicina preventiva de todos os hospitales de Galicia. Probablemente tampouco houbo ninguna empresa que fose tan suicida para atreverse a meterse nun terreno tan complexo e tan delicado, e iso de momento está en stand-by, pero esa idea está aí e o proceso está aí. E máis, hai un decreto que foi aprobado no Parlamento galego para non xa externalizar ou privatizar as parcelas que hai arredor da sanidade, sino para privatizar o exercicio sanitario. Hai un decreto que se chama Decreto de Áreas ou de Unidades de Gestión Clínica, que o que intentan é privatizar tamén a bata blanca. Por lo tanto, isto hai que frenalo, e isto só se frena con un cambio político. Hai que conseguir que o Partido Popular non siga gobernando en Galicia, que non siga gobernando en España, porque se siguen gobernando seguirán aplicando estas políticas, porque son as súas políticas, políticas que entenden a sanidade como un terreno, un espacio donde se pode facer negocio, e eu creo que ou somos capaces de propiciar un cambio político ou seguirán traballando en este sentido, e o pagaremos todos os cidadáns, non só os traballadores da sanidade pública, que nos últimos anos vimos precarizado o noso posto de traballo, sino as persoas que terán unha peor atención. E detrás de todo isto hai, como dixen, afán de negocio e hai ideoloxía, porque hai, como dixen ao principio da miña exposición, hai persoas que non creen na igualdade dos seres humanos e creen que hai élites ou grupos favorecidos polo azar ou polos dioses, que son os que teñen dereito a ter os beneficios de todo o que lle pode ofrecer o mundo e a naturaleza, e hai outras capas da sociedade, o 90 ou 95%, que só teñen dereito a ser súbditos. E remato cunha frase que quero que sea famosa. Unha persona que agora nos goberna, cando era mozo, hai 30 anos, escribiu o seguinte: "La estirpe determina al hombre, es un hecho objetivo que los hijos de buena estirpe superan a los demás." Hay gente superior y gente inferior. "La desigualdad natural de los hombres viene escrita en el código genético. La búsqueda de desigualdad tiene múltiples manifestaciones: el ansia de ganar, la lucha por el poder, la disputa por premios, honores, condecoraciones, títulos nobiliarios. Esto es lo que constituye la demostración matemática de que el hombre no se conforma con su realidad. Es la lucha por desigualarse." Non sigo. Quen escribiu isto? Mariano Rajoy, cando ainda non tiña 30 anos. Este é o pensamento que eles teñen, e o pensar desta maneira leva a facer determinadas políticas, políticas que aumentan a desigualdad, que deterioran a protección, que deterioran o estado do benestar e que esquilman a sanidade pública e que non teñen pudor nin siquera en meter a man ao fondo de reserva de seguridade social. Hai poucos días acaban de quitar outros 4 millóns de euros. 4.000, perdón, 4.000 millóns, é que unhas cifras tan desorbitadas que marean. É a cuarta vez que botan man ao fondo de reserva de seguridade social, que é o que nos permite garantizar de que os que agora son maiores sigan tendo servicios públicos e os que imos camiño de selo podamos telo dentro de 10 ou 15 anos. Pois están saqueando as arcas do Fondo de Reserva de Seguridade Social. Por lo tanto, falei algo de sanidade e moito de política, porque Debemos saber e debemos ter todos claro de que a política nos afecta e de que a sanidade e a actividade sanitaria non é unha actividade pura de seres benefactores, sino que detrás hai intereses políticos, hai ideoloxía, hai negocios e hai persoas que queren lucrarse. E para iso non lles importa deixar a xente en precario. Nada máis e moitas gracias. Bueno, en primer lugar, buenas tardes a todas y a todos. Mi nombre es Miguel Ángel Jiménez y, en primer lugar, pues agradecer a Amelia la presentación y a Pablo Vaamonde, es un honor estar a su lado como hombre experto y especialista en la materia que estamos tratando, y también a Suso por el centro por ofrecernos este espacio de encuentro ciudadano y que podamos divulgar e impartir pensamientos y reflexiones sobre el tema de la sanidad que a todos nos preocupa. Voy a tratar de ser rápido en todas aquellas cosas que Pablo ya ha pasado por encima del derecho. Vamos a ver. Yo tengo aquí en la pantalla un título que dice Sanidad, Derecho o Negocio. La Constitución española reconoce el derecho de protección a la salud en el artículo 43. Esto viene del año 78. ¿Podemos decir que hoy gozamos de ese derecho? La contestación ya os la ha dado Pablo Vaamonde. No. Creemos que es importante ser conscientes de que es un derecho que teníamos y que hoy día ya no tenemos, que el 20 de abril del año 2012 no tenemos como ciudadanos españoles, ciudadanas y ciudadanos, derecho de prestación de asistencia sanitaria que nos reconocía la Ley General de Sanidad del 86. La Constitución reconoce el derecho de protección a la salud y en el marco de la Constitución el contenido efectivo de estos derechos son las leyes del Parlamento los que desarrollan leyes para decir el contenido de estos derechos. Entonces, como decía Pablo, en el año 86, Erle Juk publica la Ley General de Sanidad, donde se reúne todos los servicios públicos de naturaleza sanitaria y se crean los servicios de salud en todas las comunidades autónomas. Esta Ley General de Sanidad, la universal, o sea, había dos principios informadores que la contenían, era la universalidad y la gratuidad. Es, para mí, sin duda, la ley nuclear para la construcción del estado del bienestar. Es decir, reconocemos el derecho de prestación de asistencia sanitaria a todas las españolas y a todos los españoles. Ya no lo tenemos desde el 20 de abril del 2012. Bien. Durante 26 años hemos sabido construir un sistema sanitario de salud que ha sido ejemplo de eficacia y eficiencia y modelo a seguir en muchísimos países de nuestro entorno. Todos los españoles y todas las españolas y los ciudadanos españoles con residencia en España tenían derecho de protección a la salud y tenían derecho de protección de asistencia sanitaria. Hoy tenemos que decir que no. Como ciudadanos, por el simple hecho de ser ciudadanos, teníamos ese derecho. O sea, nos han quitado el derecho. Recorte usted, que no que había que recortar, pero no me quite el derecho, han quitado el derecho. Luego veremos por qué. Porque este derecho suponía un serio obstáculo para todos aquellos que querían venir a España a hacer grandes negocios con la salud. Luego lo veremos. Un sistema sanitario fuerte impedía, y público, impedía a los mercaderes hacer negocio en España. Entonces había que aprovechar la crisis para cambiar el modelo y convertirnos a todos de ciudadanos con derechos a consumidores. Hemos dejado de tener un derecho y se ha vuelto a un modelo de aseguramiento. El asegurado, la aseguradora, que es el Estado, el asegurado paga la cuota y la aseguradora le hace la prestación. Es decir, si pagas por caja, tienes derecho de protección a la salud. Si no pasas por caja, no tienes el derecho. Yo diría que el Real Decreto del que ha hecho referencia Pablo, 16/2012, de 20 de abril, que además entra en vigor, fijaos qué cagaprisas diría yo, el mismo día de su publicación. Habían tomado, como decía Pablo, posesión en diciembre del año 2011. 3 meses después ya llevaban 16 reales decretos. Habían cortado derechos laborales, habían cortado derechos por todos los sitios. Y a los 3 meses, pienso que este es el golpe más duro y más cruel que se ha infligido a la ciudadanía de este país en periodo democrático. Y yo me pregunto que todo esto, ¿por qué? ¿Quién quiere jugar con nuestra salud? ¿Por qué nos quitan ese derecho? ¿Qué intereses hay? Y creo que detrás de todo esto está el sueño cruel de los especuladores, el sueño de los mercados famosos, el sueño de las grandes corporaciones farmacéuticas, el sueño de las grandes corporaciones de sanidad privada, el sueño de los fondos buitre, de los bancos de inversión, que entre todos configuran lo que yo llamo en este momento el sueño americano. Y por eso nos vamos a hacer un ejercicio mental de irnos a Estados Unidos de Norteamérica para ver cómo están por allí las cosas y luego venir aquí, otra vez a España, para ver si lo vemos de otra manera. Entonces, ¿a qué llamo yo el sueño americano? Pues el sueño americano en Estados Unidos, para muy pocos, muchísima fortuna, y para muchísimos ciudadanos norteamericanos, muchísima desigualdad. Esto es lo que se esconde detrás del Real Decreto 16/2012. Es decir, el modelo ultraliberal de que los mercados lo pueden todo y que el Estado no debe proteger a los ciudadanos, que tienen que ser ellos quienes se las apañen, cada uno por su cuenta, para protegerse a sí mismos. Entonces, ahora durante un ratito no vamos a hablar de derechos. El derecho de protección a la salud y a la asistencia sanitaria, el 20 de abril, como os he comentado, lo dejamos de tener. Ahora vamos a hablar de negocios, de grandes negocios. En concreto vamos a hablar del modelo americano. A veces utilizaré la palabra norteamericano, pero refiriéndome exclusivamente a Estados Unidos. Lo digo porque norteamericano me sale mucho más que estadounidense. Cuando digo norteamericano no me refiero a los canadienses, que están en Norteamérica, y tampoco me refiero a los mexicanos, que están en Norteamérica, me refiero al pueblo de los Estados Unidos. Bien. Una cosa que me sorprendió hace años, cuando empecé a tener curiosidad por estas materias de sanidad, fue que el pueblo americano, o sea, el pueblo norteamericano de Estados Unidos se gastaba el 17% del PIB en sanidad. Bien. Y cuando en España estamos en el 9% y en los países de la OCDE estamos en torno al 9,5%. ¿Eso qué significa? Que cada 100 euros que produce el Estado, pues el pueblo se gasta un 9,9 en sanidad, en materia sanitaria. Y en Estados Unidos se gasta el 17%. ¿Cómo? O sea, el doble que nosotros. Entonces, aquello me sorprendió muchísimo la primera vez que lo vi. Entonces, ¿cómo puede ser? ¿Por qué les cuesta tanto la sanidad a los americanos? ¿Será que tienen mejor sanidad que nosotros? ¿Será que gracias a ese enorme gasto que tienen, tienen una salud fantástica y extraordinaria? Pues vamos a ver algunos datos, como pueden ser, vamos a comparar qué les cuestan las medicinas a ellos y a nosotros, qué les cuestan las pruebas diagnósticas a ellos y a nosotros, qué les cuestan las cirugías a ellos y a nosotros, incluso la estancia hospitalaria, algo que explique esta diferencia tan enorme de que los americanos se gastan el 19%, el 17% o el 18% de su PIB, de todo lo que ganan en sanidad, y nosotros solamente el 9%. Tienen que tener muchos mejores servicios. Entonces, dicho de otra manera, ¿por qué es tan cara la sanidad en Estados Unidos? Bien. Entonces, vamos a empezar a comparar datos. En Estados Unidos, un tratamiento de Nexium cuesta $215, en España 58, es decir, 4 veces más caro la misma medicina que hace el mismo laboratorio en Estados Unidos que en España. Sigamos. Una prueba diagnóstica, una tomografía de abdomen. Bueno, pues en Estados Unidos cuesta 896 euros y en España 94, es decir, 10 veces más cuesta en Estados Unidos hacerse una tomografía de abdomen cuando el aparato es el mismo, es un Siemens, o es un General Electric, o es un Philips, porque son los tres grandes productores de este tipo de tal, el radiólogo es el mismo, y además el radiólogo puede estar informando la placa desde la India, a lo mejor no tiene por qué estar allí. Y lo único que necesitas es el aparato y un TER, un técnico especialista de rollo, que es un profesional de la medicina, para colocar al enfermo y enchufar el aparato. Entonces resulta que 10 veces más cuesta hacerse una tomografía en Estados Unidos que en España. No lo entendemos. Vamos a ver qué pasa con las cirugías. Una apendectomía, que es una operación de apendicitis, pues más de lo mismo. Una operación de apendicitis cuesta 6 veces más cara en Estados Unidos que en España. Vamos a cirugías más complejas. Un bypass de corazón. Y todo el mundo conocemos a alguien que le han puesto un bypass de corazón. Aquí ahora ya nos empezamos a jugar la vida. Y también por lo que estamos viendo en las diapositivas nos empezamos a jugar la bolsa. Porque resulta que en Estados Unidos cuesta 5 veces más caro hacerse un bypass de corazón que en los países de la OCDE y en España. Son tremendamente más caros. Los cirujanos tienen prácticamente la misma formación, los aparatos son los mismos, los quirófanos son los mismos y las medicinas son las mismas. Eso lo podemos decir con toda certeza. Y una prótesis de cadera. Sabemos que a partir de determinada edad, pues, los accidentes de cadera llevan a que muchos de nuestras personas pues, necesitemos antes o después una prótesis de cadera. Bueno, pues, en Estados Unidos es 4 veces más cara que en España. El fabricante es el mismo, lo que cuesta la anestesia, el cirujano, es exactamente lo mismo y sin embargo cuesta 10 veces más, perdón, 4 veces más. Entonces, vamos a seguir comparando estas cosas que vemos aquí. Una noche en el hospital, bueno, pues una noche en el hospital, en el Sergas, podéis ver el decreto de precios públicos que oscila alrededor de los 500-600 euros, un día hospitalario, y en Estados Unidos 4.200, o sea, 10 veces más. O sea, quizás los hospitales sean carísimos, pero todo lo demás también. Las medicinas son más caras, las pruebas diagnósticas son más caras, las cirugías son más caras, las prótesis son más caras, pero son las mismas medicinas, son las mismas pruebas diagnósticas, son las mismas cirugías, son las mismas prótesis, y los costes deberían ser los mismos. ¿Alguien piensa por dónde puede venir? Precio final menos coste se llama barco, también se llama beneficio. Entonces, se debe a beneficios empresariales, no se debe a otra cosa. Y ese es el modelo que el Tea Party y que los neoconservadores nos quieren meter. Entonces, podríamos seguir pensando que en Estados Unidos la sanidad es tan cara porque tienen unos resultados sobre la población fantásticos. Entonces vamos a ver algunos indicadores de población, por ejemplo, la mortalidad infantil. Pues resulta que la mortalidad infantil en Estados Unidos, cada 1000 nacimientos fracasan 6,7 y en España estamos en el 3,5. Es decir, hacemos las cosas mejor aquí que allí. Pues no la entiendo. Mortalidad infantil. Perdón. Mortalidad infantil, esto. Amputaciones de piernas por diabetes. Bien. Ya sabéis que una de las complicaciones que los diabetes puede acabar en este drama, ¿no? De que te puedan amputar alguna pierna. Bueno, pues resulta que en Estados Unidos 36 cada 100.000 de población hay 36 amputaciones de pierna, mientras que en la OCDE son 12, y los datos de España no los tengo, pero están en esa línea. Entonces, ¿qué ocurre en Estados Unidos? Se gastan en sanidad el doble que en la OCDE y tienen peores resultados. Pues no lo entiendo. Visitas al médico, a lo mejor decimos es que son tan caros porque van muchísimas veces al médico. Hombre, intuyo que no, porque empiezan a poner unos precios que no pagan al médico todos los días. Pues resulta que no. Que recordemos que en los Estados Unidos, vamos a ver, que no hay más visitas al médico que en España. Cabría pensar que acuden mucho al médico, sin embargo, 6,4 frente a 4 en Estados Unidos. Es decir, los americanos van menos al médico que nosotros. Ya empezamos a entender por qué, ¿no? Visto los precios que se están manejando. Podemos pensar también que es tan buena y tan cara la sanidad en Estados Unidos y que tiene unos resultados fantásticos en lista de espera. Pues no, las listas de espera son tremendamente homologables a las nuestras. En Estados Unidos, estos son datos del 2000, creo que son 11 o algo así, 48 días de lista de espera, y en España estábamos en unos 65-70. No sé si ahora hemos superado los 70 en los últimos meses. Hasta ahora lo que hemos visto nos indica que los servicios asistenciales en Estados Unidos son bastante más caros que los nuestros y obtienen peores resultados para la población. Entonces, ahora vamos a seguir haciéndonos preguntas, porque ese es el modelo que nos quieren llevar. ¿Cuál es la cobertura pública del gobierno federal que ofrece a sus ciudadanos? Es decir, ¿cuál es el modelo sanitario en Estados Unidos? Bueno, pues resulta que en muchos países de la OCDE podemos decir que el modelo sanitario, lo público, cubre prácticamente a todas las poblaciones, pero claro, en Estados Unidos no llega al 30% la población de Estados Unidos, de los 350 millones de habitantes que tiene, que están cubiertos por una sanidad pública. Es decir, tienen el 70% de la población que se lo tienen que apañar de otra manera. Bien. ¿Esto en qué lo convierte? En que el 16% de la población norteamericana no tiene seguro médico. Estamos hablando de 51 millones de norteamericanos, de estadounidenses. Que el 49%, el 50% de los norteamericanos están asegurados médicamente, generalmente por su empleador. Es decir, vas a un sitio a trabajar y entonces parte del trabajo tienes una cobertura médica por una empresa privada que te paga la empresa. Hay un 4% de seguros independientes que viene a coincidir con la gente que tiene muchísimo dinero, que esa gente no tiene problemas. Y luego, aparte de los 51 millones, hay dos programas espaciales estatales. Uno es el Medicaid, que está fundamentalmente enfocado hacia mayores de 65 años, que son unas ayudas públicas federales que se reparten a través de los diferentes estados, y luego del Medicaid, que también es una serie de familias que tienen una protección especial, entre ellos pues también los veteranos de guerra, etcétera, etcétera. Pero bueno, vamos a lo importante, 50 millones de norteamericanos sin cobertura médica. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Que la gente abandona los tratamientos por motivos económicos. Casi el 40% de los enfermos abandona su tratamiento por motivos económicos en Estados Unidos. Ojo, hoy día también en España esto ya empieza a suceder. Luego daremos el dato. Por lo tanto, no me empieza a gustar eso del sueño americano. Es más, no me gusta nada. Vamos a seguir viendo algunos efectos también devastadores de esta política. Mira, una encuesta realizada en el 2007 en cinco estados de los Estados Unidos indicaba que el 62% de las bancarrotas personales se habían producido por no haber podido hacer frente a los gastos sanitarios en personas que no tenían un seguro o tenían un seguro con una cobertura insuficiente. En el año 2010, es decir, hace un rato, en plena crisis económica, se estimaba que en Estados Unidos al menos 4 de cada 10 adultos estaba infraasegurados, cerca de 80 millones de personas. Y otra cosa, y los seguros en Estados Unidos no lo cubren todo. Depende de lo que pagues de cuota, tienes determinado tipo de prestaciones, una escala de prestaciones, y entonces no te lo están cubriendo. La cobertura va a depender de la cuota que pagues. Más cuota, más cobertura. Menos cuota, menos cobertura. Este es el panorama americano, que creo que es un panorama absolutamente cruel. No es posible que la primera potencia mundial esté ocurriendo esto, pero estas son las políticas neoconservadoras y radicales del Tea Party. Este es el modelo a seguir. El Estado no debe proteger a sus ciudadanos, y los ciudadanos tienen que apañársela, y el que quiera sanidad, que se la pague, el que quiera educación, que se la pague, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, la no intervención pública en los Estados Unidos es lo que produce este tipo de desigualdades. Estados Unidos posiblemente es de los sitios donde haya los ricos más ricos del mundo, bueno, allí en otros sitios, pero también hay una desigualdad impresionante. Del 2003 al 2009, por ejemplo, las compañías de seguros Incrementaron en un 86% los precios. Aquí en España también está pasando eso. Sanitas, Adeslas, todas estas van para arriba, van para arriba, van para arriba. Desde el gobierno se están lanzando mensajes permanentemente de: hazte un seguro privado, contrátate una jubilación privada, que no va a haber para luego, etcétera, etcétera. Entonces, ahora se explica por qué los ciudadanos de Estados Unidos gastan el 18% del PIB en sanidad pública, mientras que nosotros, en la OCDE, gastamos el 9%. Entonces, la existencia de un sector sanitario público, que son los proveedores de servicios sanitarios, frenaría en Estados Unidos y sería un obstáculo serio para el sector privado, que gobierna el mercado bajo la única óptica de los beneficios. En este contexto, las aseguradoras tenían la posibilidad de negar la cobertura basándose en la salud general y condiciones preexistentes de los asegurados. Sabéis que las historias clínicas se están privatizando aquí en Galicia y en España. Eso quiere decir que nuestros datos de salud están en manos de empresas privadas que van a pasar antes o después a las aseguradoras, y cuando vayas a hacer el seguro te van a decir: no, nosotros sabemos que tú tienes esto, esto y esto, y tienes primero que pasar por caja por si quieres este tipo de cosas. Bueno, absolutamente inmoral e indecente. Entonces, son el sector público el que frena a las compañías, al sector privado, la posibilidad de hacer grandes beneficios con nuestra salud. Y en este contexto, ya les repito que muchas aseguradoras te pueden llegar a negar la cobertura de asistencia sanitaria porque saben precisamente este tipo de cosas. Más precios, más beneficios, más desprotección, más desigualdad, y ese es el modelo que quieren que sigamos. No es casualidad nada de lo que está pasando. Fijaos, vamos a ver cómo en España estas políticas han germinado y hemos empezado a desmontar nuestro sistema nacional de salud de una forma bastante acelerada. Pero hagamos memoria, y quiero haceros, igual que hemos hecho mentalmente nos hemos ido a Estados Unidos durante un rato, ahora nos vamos a ir al año 2011, que quiero que hagamos memoria porque el año 2011 en esta materia es un año clave en la historia de España. La crisis económica está en su apogeo y en Europa están ocurriendo hechos muy significativos y preocupantes. Y en nuestro país se sabe que el Partido Socialista en el 2011 iba a perder el gobierno, ya se sabía, y que el PP iba a ganar las elecciones generales. Pues bien, los mercados en el año 2011 están tomando las instituciones democráticas al margen de los ciudadanos europeos, sin elecciones, sin democracia, sin pudor, diría yo, y sin vergüenza. Así, en Grecia, Lucas Papademos es nombrado primer ministro sin elecciones en el 2011. En Italia, Mario Monti sustituye al dimitido Berlusconi y es nombrado primer ministro sin elecciones. En el Banco Central Europeo, Mario Draghi es nombrado presidente. Este señor viene de Goldman Sachs, es nombrado presidente del Banco Europeo, elegido por la Comisión, no por el Parlamento Europeo, o sea, sin elecciones. En España, Luis de Guindos, que procede de PricewaterhouseCoopers, que es miembro del Consejo de Administración del Banco de Inversión Mare Nostrum, que fue alto directivo para España y Portugal de Lehman Brothers hasta su quiebra en el año 2008, compañía que está en el origen de la actual crisis financiera y económica que padecemos, pues bien, Luis de Guindos es nombrado en diciembre ministro de Economía y de Competitividad. Esto está pasando en el 2011. Los mercados están ocupando los puestos de gobierno. Fijaos, en España están pasando dos cosas a la vez. Durante 2011, en el PP hay dos equipos de trabajo trabajando muy intensamente. Uno en la calle Génova 13, al mando del gurú de la sociología política del PP, el señor Arriola, preparando el programa electoral del Partido Popular en las elecciones de noviembre del 2011. Aquellos mensajes que se han de trasladar a los ciudadanos para que les voten. No tocaremos la sanidad, no tocaremos la educación, no tocaremos las pensiones, Zapatero tiene la culpa de todo, etcétera, etcétera, etcétera. Pero al mismo tiempo, no muy lejos de allí, en algunos mentideros de la Villa de Madrid, se dice que en el Paseo de la Castellana, posiblemente en el 259, posiblemente en los despachos de PricewaterhouseCoopers de Madrid y de Londres, se está preparando el verdadero programa de gobierno. Y eso lo está haciendo Luis de Guindos. Y está diciendo, el Estado español se gasta 70.000 millones de euros al año en sanidad pública. El Estado español se gasta 45.000 millones de euros en educación pública. El Estado español se gasta 135.000 millones de euros al año en pensiones públicas. El gasto social del Estado español es 250.000 millones de euros. Es una cantidad tremendamente atractiva y muy interesante para hacer grandes negocios en España. Y así pasa. Este es el edificio de Pricewaterhouse en una de las torres de la Paseo de la Castellana y el otro es el edificio de Pricewaterhouse en Londres, donde estamos convencidos de que se montó todo esto. Entonces, en el año 2011, España obedece a los mercados. Los mercados ordenan a España la reducción del gasto social. En sanidad, en educación, en pensiones, para hacerse con esos mercados. Y el gasto social se recorta brutalmente. Pero los mercados no quieren solamente recortes, quieren más. Quieren que con los recortes, y dicen que con los recortes no se abren las puertas para hacer grandes negocios, que con eso no arreglan sus problemas. Y consideran que el mayor obstáculo para hacer negocios en España, en el mercado sanitario, es una ley del año 86 que garantiza la sanidad pública gratuita y universal. Y esa ley, que es la Ley General de Sanidad, otorga a todos los españoles el derecho, y a los ciudadanos, un derecho que hay que eliminar para que podamos entrar a hacer grandes negocios. Ese derecho molesta, y en el 20 de abril de 2012, se nos quita el derecho. Es un obstáculo. Ese derecho tiene que desaparecer para que los mercados puedan hacer grandes negocios como en Estados Unidos. El gobierno del PP obedece. España nada más que se gasta el 9% de su PIB en sanidad. Hasta el 17% hay mucho dinero que ganar. No hacía falta haber eliminado el derecho a asistencia sanitaria y universal y gratuita para hacer recortes. Tampoco hacían falta los recortes, pero no me quites el derecho. Es decir, después de 26 años, es el primer gobierno en etapa democrática que nos quita un derecho básico, como es el derecho de protección a la salud y el derecho de asistencia sanitaria. Nos le han quitado el 20 de abril del año 2012. No hacía falta, como digo, haber quitado ese derecho. Y era más importante eso incluso para los mercados que hacer los recortes, porque si les quitas el derecho ya nos meteremos nosotros. Y el gobierno eliminó ese derecho escondiéndose bajo la polvareda mediática de los 10.000 millones de euros de recortes en sanidad. Se habló mucho de cifras, se habló mucho de que no nos podíamos permitir vivir por encima de nuestras posibilidades. Se habló de tantas cosas que vosotros lo sabéis. Perdón, se me ha ido la chuleta. Pero no se habló de que nos acababan de quitar un derecho. Al derogar la Ley General de Sanidad, nos quitan ese derecho que teníamos. Derecho a asistencia sanitaria que nos prestan, lo que teníamos, lo que estábamos viviendo, lo que está durante 26 años, y por primera vez en democracia nos quitan un derecho nuclear. Y yo diría que a todos vosotros os planteo aquí mi tesis sobre la hoja de ruta de este gobierno para la sanidad pública. Primero, eliminar el derecho, y eso ya lo hicieron, el 20 de abril de 2012. Segundo paso, colapsar el Sistema Nacional de Salud. Están en ello. Reducimos las plantillas, entregamos y externalizamos y entregamos la inteligencia de la gestión a las compañías privadas. Desmontamos. Estoy seguro de que todos conocéis a alguna persona que se ha tenido que operar en el CHUAC y le han llamado por teléfono para decir que se opere en el Modelo o en no sé dónde, porque lo operamos en 3 semanas, que en el CHUAC va a tardar 9 meses o 12. Eso es una forma de desmontar la sanidad. Bien. Una vez que colapsemos el Sistema Nacional de Salud, que lo estamos haciendo con las externalizaciones, habrá que rescatarlo, como hicimos con los bancos, y con dinero público les tendremos que lavar la cara para luego vendérselo a los amigos, como hicimos con las cajas de ahorro. Las cajas gallegas, el Estado tuvo que poner 9.000 millones, 8.000, no me acuerdo cuánto fue, para luego vendérselos a un fondo, a un banco mexicano, por 1.000 millones. Esa es la hoja de ruta. Rescatarlo, como a las cajas, lavar la cara a los hospitales y luego venderlo a los operadores privados. En este momento ya se han recortado más del 20% del gasto público por habitante en los últimos años. Que nadie piense que esta hoja de ruta salió de la mente lúcida de la ministra Ana Mato. De esa mujer no podía salir todo esto. Apenas una mujer que entendía el concepto de sanidad universal y gratuita. Hombre, lo de gratuita parece ser que lo entendió un poquito más que lo de universal. ¿Os acordáis de que la pagaban las fiestas y todo este tipo de cosas? Bueno, a decir verdad, bien, hace un mes aproximadamente en Madrid, Pablo lo decía, hay una asociación médica de médicos del mundo que firmó un compromiso político con todas las organizaciones políticas del Parlamento de las Cortes, en el cual se comprometían a que cuando cambiara el gobierno se trataría de recuperar la sanidad pública gratuita y universal. Todos firmaron, menos el Partido Popular y menos Ciudadanos. Ya lo sabéis. Solamente hubo estos dos partidos, uno ya sabéis quién es y el otro se viste de naranja y solo se diferencia del primero es que todavía no tiene antecedentes penales. Quiero destacar que las consecuencias más crueles de estas políticas de recortes pues son estas, una tremenda desigualdad. Hace un mes y pico el mismo país, que se ha pasado ya a la derecha del todo, ha dejado publicaba una encuesta que decía que el 5% de la población española que estaba en tratamiento estaban dejando de tomar, abandonaba el tratamiento por causas económicas. Una media del 5% abandonaba. Y quiero destacar que hay comunidades autónomas donde el abandono del tratamiento por falta de recursos económicos supera el 10%. Entonces esto está produciendo sufrimiento, está produciendo desigualdad, injusticia, el dolor está creciendo y también las expectativas de negocio también están creciendo. En España no hay crisis, ya lo sabéis, y yo no puedo dejar de hablar esta noche aquí con vosotros de Cofely. Ayer era noticia, antes de ayer, en la Audiencia Nacional se levanta el secreto, parte del secreto del sumario de la trama púnica, y una de las compañías francesas, es más que francesa porque pertenece también a un fondo chino y un fondo de inversión y tiene el domicilio fiscal, esto es en Tobago, en paraísos fiscales. Cofely está metida de pleno en la trama púnica. Bien, os puedo decir que Cofely está operando en Galicia ya hace años, con el señor Feijóo y con la señora Mosquera. Y os puedo decir, y estos son datos de la doctora Lores, que lo vimos el 14 de mayo, que Cofely también es la empresa adjudicataria de los proyectos de construcción y mantenimiento de los nuevos centros de salud de Arteixo, de Cambre, de Culleredo y de Malpica. Es decir, la trama púnica la tenemos aquí, las comisiones se están dando aquí, se están entregando a esta gente, desmantelando el sistema sanitario público. Que la última adjudicación del CHUAC, que todos lo conocemos, que es el contrato de mantenimiento de energía de 4 hospitales, del CHUAC, y el ambulatorio de C, a cambio de 28,5 millones de euros para la empresa francesa Altair, que pertenece al grupo de Cofely, dejando a decenas de trabajadores en la calle. Que Cofely es una empresa francesa que tiene un 30% de su capital de un fondo de inversión chino y que parte está ubicada en el paraíso fiscal de Trinidad y Tobago. Que Cofely es el centro de la operación pública, con directivos imputados por contratos amañados de cobros ilegales de comisiones, y eso lo podemos ver estos días. Es difícil encontrarlo en la prensa, porque hasta El País lo mete en la noticia número 20, cuando están salpicados prácticamente todo el gobierno de Madrid de los últimos 20 años. En Castilla-La Mancha, yo que soy de allí, pues me consta que se le concedió la señora Cospedal el mantenimiento y los servicios de mantenimiento de más de 40 centros sanitarios de atención primaria, y opera en Madrid, en Castilla y León también, en Asturias. En Madrid tiene unos centros de especialidades de más de 70 especialidades clínicas que ya está externalizando hacia la pública, en Mallorca, en todo el país. Entonces, queremos seguir trabajando por la sanidad pública universal y que solamente depende de nosotros, y depende de nosotros de lo que votemos. Nada más. Muchas gracias. Podemos seguir unhas pequenas preguntas, se xente Pois ora é o turno de vostedes, se queredes facer algunha pregunta, algunha dúbida, o que queirades. Aquí temos a dous especialistas, como xa tedes visto, saben un mundo da sanidade pública, o mundo da política e o mundo que está a pasar. O turno é para vos. Bueno, antes de nada comentar, bueno, hemos escuchado la realidad con datos de lo que está ocurriendo y, lógicamente, nosotros en la coordinadora lo que facilitamos y proponemos es que todo esto provoca sufrimiento y, como muchos de vosotros que estáis aquí sabéis, y atención inadecuada. Entonces os preguntaréis cómo podemos combatir esta situación, aparte, lógicamente, de a la hora de elegir el voto saber a quién tenemos que elegir, cómo podemos afrontarnos esta situación en este momento. Pues lo que más les duele es que presentemos reclamaciones. Entonces, presentemos reclamaciones por cualquier cosa. Si nos dan una cita a un tiempo que no consideramos, o sea, lamentable, si nos tratan mal, si la cita con el especialista es muy larga, presentemos reclamaciones en cualquier sitio. Os tienen que coger reclamaciones en cualquier sitio, incluso ante el Valedor do Pobo. En el momento que presentéis una reclamación, hacer una copia y la mandáis al Valedor do Pobo, bien por escrito o bien a través de internet. Los datos los tenéis en los panfletos que tenéis ahí. Y esa es nuestra forma de luchar contra esto, presentar reclamaciones, que es lo que no quieren que hagamos. Pero bueno, si tenéis alguna duda. Bueno, yo agradeceros esta charla, porque todo lo que se haga por defender la sanidad pública, pues bienvenido sea en los tiempos en los que corren. A mí me preocupó mucho estos días los titulares de los periódicos con nuestra conselleira diciendo que el sistema sanitario público ya es insostenible, ¿no? Hay un reconocimiento y empieza ese discurso por parte de la caverna de la gaviota para que nos concienciemos de que esto empieza a ser inviable, pero no nos dicen por qué es inviable. Cargan sobre nuestras espaldas esa responsabilidad, quieren generar creo yo, quieren generar en la población mala conciencia del uso del sistema, pero no nos dicen por qué es inviable y no nos dan resultados de su gestión de los últimos años, una fatal gestión de los responsables de la sanidad pública, tanto gallega como española. Por ejemplo, si es inviable, ¿cómo seguimos invirtiendo en externalizar servicios que eran buenos en el sistema público, como podían ser mantenimiento? Yo trabajo en suministros, en compras y suministros. Se han gastado 88 millones de euros en privatizar un servicio que no solo no ha mejorado, sino que ha empeorado y que además sigue sosteniendo al mismo número, al mismo volumen de trabajadores, no ha bajado ni siquiera ese gasto en el sistema. Hablaba antes Miguel Ángel del tema de electromedicina. En electromedicina se han gastado 28 millones de euros en empeorar lo que es el mantenimiento de los equipos médicos, es decir, con una grave irresponsabilidad por parte de nuestros gestores. Y ya el colmo de los colmos, que tienen ahora parado, yo creo que un poco por el tema de las elecciones, pero que es algo que está en un cajón y que en cualquier momento nos va a explotar, es la privatización, vosotros lo sabéis, de la unidad de esterilización del CHUAC, un buque insignia de la sanidad gallega, y en el que van a pretender invertir para externalizarlo 150 millones de euros. Es decir, es un auténtico escándalo. Además, quiero recordar aquí que Galicia es la única comunidad que sigue manteniendo el céntimo sanitario, céntimo denunciado en Bruselas por los transportistas catalanes y que en otras comunidades se retiró, y aquí se sigue manteniendo sin que ello suponga ni un solo euro, ni un mínimo euro de aumento en el presupuesto. Desde el 2012 el presupuesto del Sergas no ha hecho más que bajar. Es decir, que lo mío era una reflexión para decir que apoyo y suscribo cada palabra del discurso político de Pablo Vaamonde. Hay que echarlos como sea. Y gracias. A ver, ese discurso de que este sistema es insostenible, esa cantinela como descubriu a conselleira, eso eu levo escoitando desde hai máis de 20 anos, bueno, ou antes. Hai o discurso neoliberal, ten tres ou catro falacias que repiten como unha salmodia, é ideoloxía, pero o queren facer pasar por ciencia. Entón, unha das falacias é este sistema é insostenible. Bueno, É bastante sostenible porque en proporción de PIB somos o país da OCDE que menos gasta e gastamos menos da mitad do que gastan os Estados Unidos con un nivel de prestación e un nivel de calidad infinitamente superior. Por lo tanto, pode haber determinadas parcelas que sean mellorables, pero o sistema que temos é un sistema eficiente. Esa palabra de eficiencia que tamén mencionamos continuamente, bueno, despois a experiencia, por lo tanto, non é certo que sea sostenible, o que hai é que recaudar máis. A obrigación do gobernante é recaudar dos que máis teñen para prestar servicios a toda a población e sobre todo as que máis o necesitan. Por lo tanto, é unha das falacias. Outra falacia é que hai que separar provisión de financiamiento, o sea, financiamento público e prestación privada. E despois teñen outra parte desta cantinela, é que eles afirman de maneira taxativa que a gestión privada é mellor que a pública. Iso é outra falsedad, porque aparte da experiencia dos Estados Unidos, onde todo é privado e todo é infinitamente máis caro e deixa descoberta a millóns e millóns de ciudadanos que non teñen cobertura porque non a poden pagar, pero aparte dos Estados Unidos temos experiencia no entorno europeo, no Partido Conservador, con Margaret Thatcher, comezou privatizacións. O National Health Service era un buque insignia. Cando se fixo a reforma sanitaria en España, mirábamos en na organización sanitaria hacia Reino Unido e en saúde pública hacia Cuba. Eran dous modelos que eran absolutamente funcionales e exemplares. Bueno, a privatización de centros públicos nos Estados Unidos provocou un deterioro gravísimo e un aumento do gasto e un empeoramento dos hospitales. Hai pouco máis de medio ano, Cameron tuvo que ir ao Parlamento británico a pedir perdón á ciudadanía porque hai estudios que demostran que en algún hospital houbo un incremento da mortalidade derivado das privatizacións e dos criterios de gestión exclusivamente economicistas que provocaron mortes, un incremento da mortandade hospitalaria. É tan grave como chegar a iso, que aumenta a mortalidade. En España, aparte do Reino Unido, temos o exemplo de Valencia, donde comenzaron a privatización dos hospitais. Están en bancarrota. A privatización dos hospitais en Madrid que fixo Esperanza Aguirre ten a sanidade e a comunidade madrileña tamén en absoluta bancarrota económica. Bueno, pois a pesar de ter todos esos exemplos, Núñez Feijóo en Galicia sigue por a vía das externalizacións, das privatizacións, e se no primeiro mandato decía que privatizaría todo menos a bata blanca, perdón, ahora hai o proxecto este das áreas de gestión clínica que pretende tamén privatizar a bata blanca. Por lo tanto, non hai a argumentación que fan: isto é insostenible, privaticemos para gestionar mejor e buscar a eficiencia, todo eso é unha falsedad e o saben. É unha falsedad e o saben. O que pasa é que nos pretenden que traguemos con rodas de muiño e que ademais, despois de facer unha campaña de engaño masivo, porque a campaña electoral do ano 2011 engañaron os seus. A xente doulle o voto para decir o que iban facer e xa levaban escrito que iban facer o contrario. Por lo tanto, non é que engañaran o conxunto da cidadanía nin que pretendan mentirnos os que non somos os seus votantes, é que engañaron os seus votantes que lle deron o voto para garantizar a sanidade pública, a protección social e os subsidios e fixeron, tiñan xa preparado todo o contrario. Por lo tanto, eu penso que hai que desenmascaralos e este discurso non hai que entrar en el, este é o seu relato, o relato que eles pretenden que asumamos como propio es: vivís por encima de vuestras posibilidades, apretaros el cinturón, la culpa es vuestra y los ancianos son acaparadores de fármacos que teñen os seus almacés cheos de medicinas nas casas. Iso dixeron, eso dixeron. Ese discurso hai que desmontalo porque non é verdad e hai que crear un discurso alternativo. No, estades facendo esas políticas porque son as políticas que queredes facer, porque non crededes na igualdade dos seres humanos, porque queredes facer negocio e ademais estades en tramas corruptas. donde as persoas que se benefician do diñeiro público son personas de baixa catadura moral e que se están quedando con unha boa parte do diñeiro público. Hai que ser capaces de construir un relato distinto ao que eles teñen. E cando a conselleira Mosquera, a quen eu conozo e sei da súa real valía, cando di eso, é o catecismo que aprendeu e que repite de maneira como unha salmodia, como un karma, pero ela sabe que non é verdade. O que pasa é que necesitan, para seguir facendo estas políticas que precarizan e deterioran os servicios públicos, e ter algún argumento ante os ciudadanos para que non se lle caia a cara de vergonza e que non os levemos aos juzgados, e que é onde tiñen que estar, porque se non Mosquera teñen que estar no xulgado, por varios motivos, por varios motivos. Un, porque en PwC, en PricewaterhouseCoopers, que foi a empresa consultora que informou a privatización do Hospital de Vigo, aí estaba de Guindos, é unha filla da nación euskera. Unha filla dela. Ela ven de traballar, era a gerente do Hospital A Esperanza de Santiago, que pertenece ao grupo A Nosa Terra, que somos de Povisa de Vigo. Acaban de renegociar, aí, ainda non chegou o ano, acaban de renegociar o incremento, a prolongación por ante 10 anos máis do concierto singular que ten o Sergas con Povisa e aumentaronlle nunha barbaridade de millóns a cuantía do concepto. Por lo tanto, Rocío Mosquera, que ven de Povisa e probablemente volverá outra vez a Povisa, está negociando do outro lado da mesa, defendendo os Sergas ante Silveira, que é o seu propio jefe. A quen defende? Eso debería ser de juzgado de guardia e non sei que pasa neste país que esas cousas tan obvias e tan flagrantes e tan ofensivas, non xa contra o sentido de xusticia, sino contra o sentido común, non acaban nos xulgados. Non son capaz de entender por qué. A Asociación da Sanidade Pública de Vigo interpuxo unha denuncia por as irregularidades múltiples do proceso de privatización do Hospital de Vigo e os xulgados rechazaronlle porque non é parte interesada. O sea, ten que ser unha empresa ou en algún consorcio empresarial que optase tamén a construcción e despois de posterior xestión do hospital a que presentase denuncia. Como a Federación de Sanidade Pública non era parte interesada porque non presentou ningún proxecto nin competiu por eso, denegaron no xulgado a posibilidad ni siquiera de presentar unha demanda. Ben, esas formas de facer política e esas formas de actuar hai que cambialas, porque senón é que nos levan ao desastre. Hai algunha pregunta máis entre o público? A min gustaríame que as dúas primeiras filas de aquí, estas ruliñas que temos maiores, as nosos maiores queridos, non notan vostedes ningún cambio cando van ao médico? Non han notado, non notan nada dos cambios que están a acontecer na sanidade pública? Non teñen algunha historia, non notan ninguna diferencia? Non? Bueno, posiblemente non teña facilidade de palabra para explicar a problema. Eu son un dos perjudicados, non eu directamente, senón a miña señora. Entendemos todos o gallego, non? Vamos a ver, a miña señora leva a primeira vez que foi por urgencias á residencia o 24 de diciembre do ano pasado. Un lle dice: "É un trombo". Outro lle dice, o sea, que non sabíamos hasta hai un mes o que tiña na perna, ela está que paralítica, non pode mover a perna, ten desgaste, non sei como explicar a cousa, non? Hai que poñer unha prótesis especial. Tiña que facer unha resonancia, tuve que ir privado porque lle daban cita, bueno, Para mes. Pa meses. Entonces, ahora que pasa? Fixemos varias reclamacións, parece que valen de algo, non? Pero bueno, ela está aí, que non pode moverse, o problema pois é meu, máis da filla, que temos que facer todos os labores a casa. Unha muller con salud que facía todo e aí está, esperando. Bueno, non sei, me explico mal porque son No, unha pero generación un perfectamente. pouco tal, non teño unha preparación posiblemente como outros para poder explicar a cousa, non? Vostede notou a partir das reclamacións que a sanidade reaccionara de algún xeito para Bueno, vamos a ver. Primeiro, tratar de solucionar o vamos a facer unha resonancia a un privado. Dice, este tema se es debe de considerar como unha urgencia unha persona que vai a unha residencia ou un hospital con a perna rota. Iso foi o que me dixo privado. Bueno, a partir de aí, bueno, empezamos con reclamacións, un lado e outro e tal, e sí, parece que valeu de algo. Tiña para facer unha resonancia, lle daban cita para setembro. A partir da reclamación, nos chamaron fai uns días por teléfono, cando xa a resonancia estaba feita, non? Que máis? Que sí, que é bo facer reclamacións cando ves. Ahora, está en lista de espera, lle mandan facer a, como se chama, operación, bueno, análisis, pero non lle dicen cando a van a operar. Lle preguntei ao traumatólogo, dice, non sei, pero que pode tardar? Un mes, 2 meses, 3 meses, ah, non sei. Esa é a respuesta. Incluso con malas palabras, non? Fun ao Ventorrillo, bueno, non digo nada sobre os médicos, teñen demasiado xente, pero bueno, nos os pacientes se vamos con respeto, con educación, pois deben de tratar a xente tal e como tratan os especialistas, non? Dice, bueno, isto, cando vamos a tomar medidas sobre o tema, que era non pode estar así e tal, me dice, como, dice, non pode poñelo como emergencia ou tal, dice, ah, preferente. Dice, canto vai a tardar? Xa se levantou, bon, xa, bueno, en fin, cousas que pasan, pero a xente se debe tratar hai o doctor diante, pero bueno, penso que se van ou ten consulta, van con educación, el trata a xente con educación como debe de ser, e non con malas palabras ofensivas. E, bueno, ya levaría moito tempo, que agora non me sale para poder explicar as cousas, pero é unha historia bastante larga, non? Gracias por atenderme. Moitas gracias. Xa, pois os problemas sanitarios non só na especialización, mesmo no médico de saúde, no médico que vas cada día a buscar unhas receitas ou a unha gripe, está a haber problemas. Eu teño posto reclamacións incluso a maquiniña de call center esa, que empeza a falar, e ti que é unha cousa, pero non hai maneira de que che diga o que queres oír. Pois ese é un problema para moita xente que non consigues falar cun médico. Eu teño estado 2 horas para intentar falar cun médico, imposible. Reclamación. É o que hai. É o que queren. Pois é o que hai. Hai que reclamar. Eso é, bueno, unha das nosas ideas nesta coordinadora, que a xente ten que reclamar porque é un dereito que nos están quitando e non hai dereito a que non nos quiten. Eso é. Se alguén quere comentar algunha cousa máis ou algunha pregunta. Ah. Yo quería decir una cosa. Yo me pasó bueno, varios casos. Uno de ellos fue a mí. Fui con una insuficiencia respiratoria, urgencias a la residencia, y después de tenerme allí 5 horas, 5 horas, ¿eh? Hasta que llamé a la supervisora, vinieron la supervisora y más un supervisor, vinieron ahí. Y en aquel momento ya me vi, ya, no, si ya íbamos a atenderlo ahora, ya, pero ya pasó. Y me va a hacer un electro. El electro me hicieron sentado en una silla. No había camas. Había una enfermera para atender a cinco médicos. Y la enfermera le dijo a un médico, un jovencito, le dijo, mira, tú ponte como quieras, pero yo no voy a correr más porque sé yo solo para cinco. Yo voy a hacer mi trabajo y tendrás que esperar. Es que el electro tenías que hacerlo tú, y que yo ya no puedo hacer, yo tengo que hacer aquella sala, no sé cómo llamáis vosotros, las salas, bueno, las salas, y no me da tiempo. De aquella, voy a ver de cabecera y me dice, mira, te voy a mandar al especialista de corazón a dar ventilado, porque el electro me da mal y eso, tú estás mal del corazón. Me mandan a ir a la residencia, a hacer un programa, me miran el corazón. Me dice, usted no tenía nada, el electro estaba mal, claro, se hicieron una silla y hubo también. Es una, otra. Mi señora necesitó de una operación de unas hernias y de la vesícula. De aquella fue a Ventorrillo y le dieron preferente, como ese señor de ahí, pero le tardaron un año en hacer la resonancia, en hacer las placas, todo un año. Y la solución era, bueno, reclamación por supuesto, ya, eso era impepinable. Pero a partir de ahí, si hablas alto, eres mal educado. Si te callas, eres tonto. Y yo le dije, mire, y si voy a una clínica privada, como por ejemplo a la que está en la calle Barcelona, bueno, una clínica privada que es de diagnósticos y me hace todas las pruebas y se las traigo y dice, ah, no valen. ¿De qué cómo tengo que hacer? Esperar que mi mujer le dé aquí el yuyo. Pues aún sigue, aún hoy en día, aún tiene pruebas para hacer, ahora empezaron a salir ya las pruebas, pero aún tiene pruebas para diciembre. Y estamos hablando del año pasado, ¿eh? Ah, pero yo o xogo que están a contar os nosos ponentes, que a desmante... Pero quiero corregir y dicir outra cosa máis. Daquella, un señor de a pie, allí mismo, funcionario de allí, ¿eh? Porque tamén hai que dicir unha cosa, tamén habría que cribar un pouco los funcionarios, que dicir la gente que trabaja allí, porque non toda es honrada trabajando. Non todos. Tampouco son todos malos ni todos buenos. O sea, hay de todo. Y me dijo, mire, ¿usted quiere que le opere la señora? Pregunte qué médico es el especialista de esto, vaya a su consulta privada, paga su consulta, le dice que tiene que operar, usted dice que se quiere operar por residencia, y a la semana está operado. Dicho y hecho. Dicho y hecho. Pagando. ¿Eh? E hablando de personas digitales. A casuística personal é cada quen pode contar as súas propias historias. É certo que hai profesionais que teñen un certo parasitismo da pública para beneficio privado, pero eu creo que a nivel global a percepción de deterioro non é a corto plazo, senón que é a máis largo plazo, e probablemente a población o que pode percibir en este momento maiormente é na saturación e nas demoras. A nivel global eu creo que o gran perjuicio a corto plazo, claro, o que pasa é que estamos falando do inicio dun proceso que sigue en marcha, existe deterioro, si a reducción de personal, a reducción de presupuesto e a infradotación dos centros sigue progresando, chegará un momento en que sucedan cousas máis graves das que están pasando agora. No momento actual non podemos falar, que tamén poñamos as cousas no seu sitio, non convén caer no catastrofismo e describir unha situación de catástrofe porque non é tal. De momento a sanidade ten demoras, o incremento das demoras é real, o incremento, a saturación de determinados servicios é real, o colapso das urxencias de maneira puntual e cada vez máis frecuente é real, pero de aí a pensar que estamos nunha situación de catástrofe tampouco é así. Tampouco é así. Pero, sin embargo, eso sería o camiño, ¿no? O camiño é... Pero, en este sentido, vamos a ver, el decreto de garantías de la Junta de Galicia es una trampa. Es una trampa, es decir, nosotros para el bien de los ciudadanos, para que no esperéis nunca más de 4 meses o 6 meses, si somos incapaces desde el Sergas de operaros, os vamos a derivar a la privada pagando el Sergas. Esto es una trampa, están desmantelando y nos están abriendo las puertas de lo privado para convertirlo en lo normal. Eso máis que garantizar un dereito ciudadano, garantiza o beneficio dos... Quirón está, hoy es noticia que Quirón aquí en Coruña está duplicando las instalaciones y haciendo una inversión de 8 millones de euros. Esto, todas las compañías privadas de sanidad están creciendo en cuotas, en beneficios, etcétera, etcétera. Entonces, es decir, si no podemos operar, lo paga la privada. O sea, lo paga el Sergas, pero vais a la privada. Están colapsando, están en esa fase que yo llamo de colapso del sistema sanitario, nos están abriendo las puertas, los otros están encantados, porque al final paga el Sergas, pero el beneficio, o sea, hay una gran diferencia, y yo siempre les lo he dicho, la gran diferencia que hay entre un hospital público y un hospital privado es que el hospital privado todos los días A las 8 de la tarde hace arqueo de caja. Es decir, cuánto he ganado y cuánto he tenido de coste. Y el público, el margen de un hospital público es cohesión entre la ciudadanía, igualdad, justicia, equidad, y los beneficios son completamente diferentes. Unos son beneficios sociales y otros son beneficios económicos. Entonces, este decreto de garantías del Sergas forma parte de la trampa. Y ahora ya lo veréis, es decir, antes lo he dicho, que os llaman, oye, en el CHUAC vamos a tardar 9 meses, si os queréis operar en tal sitio en 3 semanas. Sí, perdón. Os bombeiros teñen unha frase que define todo: público é servicio, privado é beneficio. É dicir, en 4 palabras resumiron toda a discusión. A mí o que me preocupa é xusto que se teña o que se ten que facer. Dicir, garantir o que se ten que facer, porque sabemos que estes van ás eleccións e van pasar o que pase. Pero a mí o que me preocupa é que, do mesmo xeito que eles, que estes que están agora no goberno, gobernaron por decreto lei, por Real Decreto Lei, que entre de novo ten que gobernar por Real Decreto Lei. Non pode esperar a consensuar, negociar ou pactar con ninguén. Estes aplicaron as medidas por Real Decreto Lei e por Real Decreto Lei son derogadas. Do mesmo xeito. E se non se fai así, a poboación terá que sair á rúa a dicirlle a todo o mundo, goberne quen goberne, a sanidade non se vende. Eso va a ser más difícil porque va a depender del universo político que salga de estas elecciones generales. Pero bueno, que tiene razón en los planteamientos. Ha habido urgencia para desmontarlo y hay urgencia para que no se siga hundiendo y ahogando, porque realmente están haciendo contratos muy peligrosos y que va a ser muy costoso recuperar.